Ben, a noite pasada tamén estivera aquí facendo un vídeo, pero borreino porque por a escuridade da noite non se vía. E agora temos un vídeo sobre esta anda que temos aquí, con estas letras esculpidas, que fan homenaxe a un escritor de teatro en lingua galega que é Euloxio Rodríguez Ruibal. A fragancia mística da rosa enche de pleno Pórtico da Gloria e fai que recenda ceibe Galicia inteira. As palabras santos poetas, fusión feliz de ouro e pedra, no infín do colo románico, voarán lidas e xustas, carón e den, eternamente galaico. Euloxio Rodríguez Ruibal, R.S. de Rodríguez. Homenaxe ao escritor na súa terra. Edición 30. Os tres xes son 10 en números romanos, cada xe, entón, 10 máis 10, 30 máis 10, 30. Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Santiago de Compostela, 15 de xuño de 2024. Ben, isto é unha parte máis tamén do noso patrimonio. Esta escultura daqui hai na que cuidar e ter sempre o mellor pulida que pode ser posible. Ter sempre ben cuidadiña e o mellor pulida que pode ser posible. Ademais, é unha forma tamén de volver comunicar coa historia, coa literatura e coa cultura á xente. Vemos en que xardín está, e ben, está nestas zonas sobre as que están as pontes do río Serela. E ben, únicamente, de vez en cando hai que cuidar un pouco estes xardíns e ter ben segada a erva, que iso debe ser algo do que espero que a señora alcaldesa tamén tome unha boa concienciación. Bueno, aquí pon fragrancia en vez de fragancia, ben. Sí, pero tamén que non se tiren porcalladas ao chan, sobre todo sobre a erva, incluso os chans de lousa. E tamén, ao mellor, pois, cuidar un pouco máis esta zona de paseo e arranxar para que non haxa fochancas en ninguna zona. Por si acaso. É moi importante. Porque, a ver, porque Martiño Noriego Martiño Bugallo e agora Goretti. Lembrade que tedes que cuidar máis a zona municipal, tanto a propia cidade de Santiago como a zona municipal do rural que colle o propio Concello Compostelán, que non está dentro do caso urbano da propia cidade capital da nosa comunidade autónoma. Ben, ademais, estamos na capital de Galicia e a capital da comunidade autónoma ten que dar unha boa imaxe na medida do posible, a parte que é unha cidade moi turística. De calquera xeito, tamén cuidar ben as árbores nos xardíns. Cara ao longe está a catedral, ves un cacho na torre. E cuidar sempre o patrimonio natural a parte cultural. Incluso con isto, por se Abel Caballero ve o vídeo, que se acorde ben o propio alcalde de Vigo das Illas Cíes, que son patrimonio da humanidade, pero son patrimonio natural. Patrimonio natural e non patrimonio arquitectónico. E a natureza tamén hai que cuidar, porque é o que dá a vida a nai terra, o noso planeta. Ben, dito isto, ver aquí o deixo. Grazas a mis amigos por termos cuidado máis. Deica a próxima. Sempre coa cultura, sempre coa natureza e sempre con Bosco, porque se xa mester. Deica. Non deixedes de ver este vídeo que os pode emocionar. Abur.